repetimos o número de teléfono? Sí. 630 43 19 21. Que non distiáramos o número do WhatsApp. 630 43 19 21. E este quen é? Tutankamón. Tutankamón. Está gracioso. O Tutankamón. Coita, como se nota que entre as momias se recoñecen, Daste de conta. Daste de conta. Pero, Sabeliña, Que pasou? que che pesou na cara? A mí nada. Eu estou facendo un tratamiento facial. Como? Un tratamiento facial. Ah, unha rutina de skincare. O que? Unha rutina de skincare. No, a min de skincare non me poñas, Mira o pelazo que teño eu, a min de skincare no, De skincare no. Skinhead non, skincare. Ah, skincare. Pois pronuncia ben, Dios mío, que che costa. Como que é o skincare? Que é o skincare? Que é o O de skincare? poñer as cremiñas, o ácido hialurónico, todas esas cousas, sabes? Exfoliarse. Exfoliarse. Bueno, non veño aquí a falar da miña vida sexual. O que poida exfoliar, que esfolie o que poida. Eu non me meto, aí non me meto. Bueno, pois, Aí non me vou a meter. que saibas que o sexo é moi bo para a pel tamén, Dache brillo. O sexo é bo papel. O meu sexo é moi bo papel. Papel de donde, cachobarra? Papel de donde? Mira, escoita, teño unha pregunta para ti. Que? Ti sabes bastante de tratamientos de beleza, porque como ben se ve está pinchada viva. Está pinchadísima viva. Eu xa che dixen unha vez que isto é todo natural, pero si, algo pero sei. non me lo creo, entiendes? Entonces, ti sabes un pouco deso, non? Algo sei. Teño unha pregunta para ti. A ver, sabe Dios. É normal, cando eu boto a crema na cara, que me pique? No, Que che pique a cara. Di aquela señora que non é normal. Que che pique a cara. Sí, Pero, pica. pero pícache moito. Pica como un niño de velutinas, ou máis. Pica bastante, sí. Home, pois... Non é normal? Pois non, moi normal, a verdade que non é. Bueno. Pero ti que botas? Eu teño unha crema. Unha crema que comprei a máis cara da feira de Padrón, Quérela ver? Home, pois sí, a ver que botaste, porque igual botou ardilla. A ver. Mira, pai. Claro, a bote ten prestancia, Isto é baba de mexilón. Baba de mexilón. Baba de mexilón? Como baba de mexilón? Non te sona baba de mexillón? É de que me vai soar. Pero o público vai sonar o do anuncio da baba de mexillón. O de, si te vas a estirar, baba de mexillón. Ei, guacalebi con su, chupi pa ti, chupi pa mi, diriberi guaragua, Manera outra, que pon aí? Caducidade. Guacalebi con su... Sabela. Que? Que pasou? Ti leches. Que pasou? Que ten? Data de caducidade. Consumir preferentemente antes de 1990. 1990. Pero de que mes? Pero que me carallo importa de que mes? Antes de 1990. É que nin nacera eu. 1990. 1900. Sí, pois igual van por aí as cousas, Ai, Dios mío. Bueno, Pois igual van por aí as co picor sí. Pode ser. Claro, hombre. Pode ser. Ese che quitamos tres. Bueno, como que irades. Sí, non, quita. Claro, no. Eu creo que canto máis lle dé o aire, tal vez, moito mellor, porque parece que non, pero contribuirá. Vou quitar. A ver, por onde hai que tirar para... Tira. Tira. Bueno, tampouco me arranque a cara, pero bueno, Sí, tira. Guarda calada. Se te arranco peor que a baba de mexilón non te vou facer. A ver, veña para aquí, veña para lá. Veña. Para aquí para quieta. Estupendo. A ver. Estou notando así unha cara, unha cor, un aspecto. Podo seguir quitando? Quita. Que pasa? Eu creo que Pois non a está mala, verdade que pasa que... Home, diferente estás, pero tes un aire así como a Donald Trump. Non Está te parece laranxado. que ten un aire a Donald Trump? Sí, tes un tono... Mira, por que non te miras a cara mellor? Pero Donald Trump, disme porque che acabo de conquistar. O que? É por eso, non é por eso. A ver, Bueno, vamos porque mirar. seguro a que ver, bates ao mesmo solario. Non me extraña que che pique porque Mírate aí a cariña no teléfono, saca un selfie. Sí, sacaría, pero non sei se me recoñece hasta o móvil, fíjate. Claro, Ay, do pues cambia de que estás, igual. mira. Hombre, claro. Pois así estás, así vas pola rúa. Sí, Ai, estás. señor. Mira, tes que irte... Pero estou Laranxa. sensacional. Sí, bueno. Estou guapísima, pero ti mira pa aquí este cutis. Isto vai ser a envexa das miñas amigas, Pois, Sí, que parece. che diga? Mira, a diferencia entre ti e unha pedra pómez están nos rizos. Isto, mira, a baba de mexillón funciona, Funciona. Ten un aire de mexilón, ten razón. Rimoación, mascarilla de escabeche xa. Sabela, si ti Veña. vas contenta e non che Pero pica... isto é espectacular. Oye, pois estupendo. Bueno, vaya, vámonos caro escenario, ao revés de onde se nos marcha
A querida Sabela veñen dende Abegón. Por exemplo. Non, vamos con Sabela. Ai, parece que íbamos de guapas, de Non guapos. a Grilo. Como Non que non? Sabela Grilo. Ah, non? Non. A que Sabela? Ahora temos unha Sabela. Esa Sabela? Bueno, que hoxe temos dúas Sabelas. Ai, Temos xa dúas Sabelas. sei que Sabela. Primeiro ven a Pero esta Grilo. non é a boa. No, como que as dúas son boas, son Sí, fantásticas, sí, sí, son sí, fantásticas. sí, sí. Hola, que tal? Como vai esa? Como vai ese pruído do Non, non, pero está. Non está proera, ben, no. Xa pasou. Pero Non viñas se lle con dá moita, pasado, viñas con antes te que me pica moito. Ah, porque estaba Sí, con- pasou. Que pasa ti? Que che ras? Que che pica? Non vai a ser que se Pulgas. pegue. Tes pulgas, filla. Sí, ti tes eres a miña pulga, todo o día Pero pegada mira, a mí. estou contentísima. Non sabes a de chollo que me está salindo con esto ahora, eh? Sí, e logo- Montón de De chollo. influencer ou que? No, de semáforo. Eu tengo un montón de chollo de semáforo. Póñome na obra e fago yo os coches que vayan así, a modiño. Mira, mira. Que estás facendo? Estou en modo intermitencia. Vale, Bueno, vale. Sabela, Intermitente, pois. semáforo intermitente. Para que pase, para que vale, Se vale, ti entendí. estás contenta co tratamento, Exacto. Eu estou ben contentísima. feito Se está. a Estou ti che vai contentísima. ben, nos estamos contentos. Tiñas que probalo ti tamén. O tratamento. No, o de estar contenta, que tes unha cara de amargada que tira hasta atrás. de Moi verdade. mal meterte aquí ao lado. Sí, Todo bueno. se pega. En fin, mira, rimación, humillación. Humilleiche un poquinho aí. Humilleiche Sí. con de cara de amargada. Sí, sí, Doeulle. humillación. Acabasme de Doeulle. pintar a cara. Ai, non, que seres ti? Mira, de verdad, se non viñera convaleciente que veño de operarme, dábache así de medio lado xa. Xa levabas. Sí, de que E que pasou? Que chuperaches? É que quixen levar o dos tratamentos de beleza un pouquiño máis alá. Ah, E que? Puxenme peitos. Tedes lupas. Puxenme peitos. Eu, oye, non é por nada, pero eu che vexo igual. sí. Pero que... É completamente igual. No, pero non os puxen aquí. No, Os peitos. Os peitos. Non os puxen aquí. Non os puxeches novos nos peitos. Puxenos aquí, mira. Ui, que mal Pero- estamos. Dios. Sabela, Como lle hago aspas. Como lle hago aspas. xa quixera ser tilla guaspas. Eh? Nada. Sí que foi máis aló, no. Sabela, Un abraciño para celebrar. Dame un abraciño aquí. Dame un abraciño. Que chicos. Dame un abraciño. A eso. xa está, non? Que? Ah, vai a ser Que che parecen entonces? Gustanche? Non. Bueno, No. A ver, ti tampouco me gustas, pero eso Bueno, menos. sí, a Que mí lle pasaba- tampouco, sí, a mí que lle tampouco. pasaba o cirurxán? Estaba cejo, chosco, alguna vista tiña, Estaba cejo, era de Australia. E que? Ti non sabes Australia, está no outro lado. Os australianos están no outro lado. Entón, puxonos detrás. Pero estou Sí, un pouco contentísima en igual, revés. bueno, o sea, ti estás contenta. Eu estou Se ti contentísima. estás contenta, Estou oye, contenta, de verdad, non ben teño problema feito. ningún. Estou Bueno. moi contenta. A pelaranxas, peitos detrás, O que vamos pasa por que- bo camiño, Sí. Digo, chunga, ti estás contenta? Estou contenta, Moi sí, contenta, estou moi vale. contenta. Pero eu, home, Vai lle poñer algunha peja porque ela ten algunha desventaxa así, pensando ampliamente, Sí. vexo. Que lle ves? Que lleves? Pois mira, que ti tes a idade xa de ir coa excursión do Imserso e así non podes levar a mochila. Ti mira as cousas que me das. Que hai tensión. Digo eu. A mochila, pois oye, a vas levar na nuca. Pero ti pensas co corpazo que me estou deixando que vou ter o problema de ter quen me leve de excursión. Home, Ti coa cara dura que tes, seguro Por que non. eso che digo, rimación, tetas a mogollón. Que noite le vas a ver a Grilo, mi madre. Bueno, miramos entón ahora para outra Sabela. Vamos mirar cara ao pico sacro, que la vende ali e a vai.